Xa hai data oficial para a Simpson 10K. Será finalmente o vindeiro 22 de decembro. A proba, que chega este ano a súa 13ª edición, foi presentada esta mañá nun acto que contou coa participación do alcalde, Luís Soujo, e o concelleiro de Deportes, Carlos Lorenzo. Un ano máis, con esta xa van 13 edicións, e esta, para o Concello, pois é unha edición especial, porque recordamos dunha maneira especial a noso antigo concelleiro de Deportes, Manel Deán, a verdade que un dos impulsores deste gran evento deportivo que temos na comarca e tamén a nivel autonómico. Eu animo a todos os corredores que veñan a disfrutar da Simpson, a toda a xente que veña, que estea na salida, que estea na chegada, porque non hai nada tan gratificante e tan bonito, especialmente nos últimos metros da Simpson, que está a xente a un lado e outro, che anime, che aplaude. É dicir, esa chegada tamén é espectacular cando hai moitísima xente, moitísimo público. Entre as novidades deste ano atopamos a aposta que se fai dende a Organización polo Deporte Inclusivo, incluindo tamén o 5 de decembro a partir das 11 da mañá da Simpson School, unha xornada de ocio e deporte entre os colexios do municipio. A día de hoxe, a falla aínda de varias semanas para o peche das inscricións, xa hai preto de 1.400 atletas inscritos, entre os que se atopa o propio Adrián Ben, que este ano volverá a padriñar a proba. Esta é unha proba que vai medrando conforme pasan os anos, así o din os datos, o número de inscritos, que xa vamos máis ou menos por 1.400 inscritos. Nesta edición, o noso atleta invitado volverá a ser Adrián Ben, un rapaz de Viveiro que lle encanta correr en por todo son, sobre todo correndo mirando o mar, como di o noso eslogan. Como é costume, o sábado previo á carreira volverá a celebrarse a Feira do Corredor e as probas para escolares e persoas con diversidade funcional. Dende a organización quixeron agradecer o apoio e colaboración de numerosas empresas e tamén o equipo de voluntarios, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible poder celebrala. As inscricións na proba poderán realizarse a través de M-Sports ou na propia web oficial da carreira, www.simpson10k.com.